Imos a comezar, ainda que non é unha das virtudes a puntualidade dentro da nosa sociedade, pero son as 8:30 e imos a comezar como tiñamos previsto ás 8:30, que non sei como ten que ser, non facer que esperar a xente. Entonces, nada, estamos aquí simplemente nun acto informativo para desentrañar o que pode significar para a Mariña, para o noso Concello tamén, a aprobación do decreto de xestión integrada única que vai a facer depender de todos os servizos que hasta agora tiñamos aquí como algo propio, independente, vai a facer dependelo de Lugo, vai a estar centralizado. Isto que podía parecer unha cousa casual, unha cousa ocasional, unha cousa como quen aprobou dice que é para maior eficiencia, para rentabilizar os recursos, para coordinar mellor todo o que é o sistema sanitario. Iso é mentira, iso non é verdade. A auténtica causa, o motivo de facer toda esta reestructuración que está pasando, como vedes, en Facenda, que está pasando tamén no ensino, que está pasando nos concellos, é dicir, na administración local, toda esta voráxine de centralismo non ten máis que un obxectivo: é rentabilizar desde o punto de vista privado aqueles servizos que hasta o momento, ata agora, foron públicos. Servizos como a educación, a sanidade e os servizos sociais. Aí hai un gran fondo, un gran saco de negocio. Eso sabemos todo. E sabemos sobre todo as grandes multinacionais, tanto farmacéuticas como sanitarias, como incluso constructoras, sábenlo moi ben. Entón, todo este círculo, que ainda que nos queiran vender como a eficiencia, o aforro, o mellorar a distribución de recursos, todo iso é mentira. É a gran mentira da política ou da avanzadilla neoliberal que estamos sufrindo, que non é máis que unha etapa moderna, actual, do capitalismo. Esa é a interpretación que ten o Bloque Nacionalista Galego do que está pasando. Efectivamente, a Unión non é única, pero por eso queremos informar, cousa que ata o momento todos os que están tomando as medidas, que non somos nós, os que están tomando as medidas non explican. Só cando se ven no apuro, como pasou co hospital, cando se ven no apuro de que a sociedade se empeza a enterar e que realmente vemos cal é o problema e cales son as consecuencias dese problema, é cando tenen que acudir a Santiago, como foron todos os alcaldes do PP, da Mariña, a que lles conten que temos que dicir e que temos que facer diante desta situación. Iso é o que pasou, pero só porque a xente se mobilizou. Se aquí non se mobilizara ninguén, non pasaba nada. Iban a seguir co que tenen previsto, non pasaría nada, e calarían a boca. Vamos, están collendo a calificación e con moitos motivos, de os caladiños. Os alcaldes do PP na Mariña son os caladiños, e efectivamente son os caladiños, non dicen nada, cando esperan a que lles digan que temos que dicir. Entón, onte mesmo no pleno vimos como o alcalde non sabía que dicir, e realmente tiña se non o vistedes porque non estabades presente, pero tiña un papel que seguramente lle pasaron das altas instancias, que leu moi ben. É dicir, estaba, o que dicíamos antes, intentaba justificar o injustificable. Pero realmente o que están facendo é deixando, eso dixo iso, que mira tú, é do PP, do Partido Popular, dixo que realmente aquel que agora non defendera o Hospital da Costa, pois que iba a quedar marcado para a historia. Efectivamente, o que non defenda agora o Hospital da Costa, que eso podemos perder moito aí, podemos perder moito, estamos perdendo un servicio que van ter os de Lugo, os da Coruña, seguramente, pero nós non. Vamos a ter servizos que aquí non vamos a ter, temos que ir alá. Bueno, pois para informar e ver se realmente hai outras interpretacións, temos hoxe aquí, montamos este acto con dúas persoas que saben moi ben do que está pasando. Un é Iago Vilamil, que é un médico interno do Hospital da Costa, xa leva 5 anos,
E outra é Xoán Bouza, que é enfermeiro, tamén do Hospital da Costa, e que, bueno, que viven día a día, non? O que pasa no hospital. Entón, xa vos deixo con eles, que vamos a facer unha intervención cada un, con unha exposición, xa vedes, de unha proyección, e logo, pois, sí que o que nos gustaría era que vosotros tamén, vosotras, pois, fixerades algún tipo de intervención, expresarades o que pensades, ou preguntarades que dúbidas, se tedes alguna dúbida do que vamos a falar, porque isto vai ser cousa de todos, non vai ser cousa nin do BNG, non vai ser cousa nin de unha asociación, nin de unha plataforma, vai ser cousa de todos os mariñás, de todas as mariñás. Se non é así, as consecuencias poden ser terribles. Xa vos deixo todo con eles. Gracias pola vosa presenza nesa tarde, gracias por o interese en informarvos. E nós o que pretendemos é informar, de maneira que non vamos contar sanidade ficción, non vamos anticipar cousas que poden pasar, ou non exclusivamente cousas que poden pasar, ou se as anticipamos, vamos a facer sempre baseados no que pasou xa en outras áreas sanitarias, porque isto, como decía Basanta, é unha avanzadilla dunha estrategia que xa leva moito tempo en marcha en outras comunidades autónomas, en outros países, e que ten xa repercusión. O concepto de área única, o concepto de área sanitaria é un concepto antigo que ven da Lei Orgánica de Sanidade do ano 86, pero o feito de facer a xestión única é un pensamento, perdón, está baseado nun pensamento único, pero ao final, a posta en práctica deste pensamento é moi diferente. Por exemplo, en Asturias hai 8 áreas de saúde. É unha provincia, comunidade autónoma uniprovincial. En Guipúzcoa hai 6 áreas de saúde, 6 áreas de organización sanitaria. Eu estuve nas listas de contratación en Guipúzcoa, non podía acceder a alguna delas porque non era euskaldún, non tiña a preparación no idioma. Eso xa é un tema aparte, pero para que vexades hasta que punto as áreas sanitarias están concebidas mesmo para protexer hasta o extremo, hasta a cultura, a cultura, a implantación no territorio da poboación, é moito máis que a sanidade, porque ao final a sanidade é moito máis que simplemente ter un hospital. Nos nunca vamos decir que o hospital vai desaparecer, eso vai de escoitar de aquí aos próximos meses durante moito tempo como argumentario contrario, e nunca vos van decir, e nunca se vai facer, eso é certo, o feito de desmantelar o hospital. Non vai haber unha voladura como se fixo coa voladura do complexo de Benquerencia. O hospital vai seguir aí. O asunto é que vai estar absolutamente valeiro de contigo. E, por tanto, iso é o que preocupa, non? Unha estrategia que está moi ben pensada. En Murcia, para que non digan que Asturias como é do PSOE e Guipúzcoa como é do PNV, en Murcia, que é do PP, ten 6 áreas de saúde. En Madrid, que durante moito tempo foi xestionado polo PP, había 11 áreas de saúde. É certo que Madrid ten unha poboación moitísimo maior que Galicia, que Lugo, evidentemente, pero agora só hai unha área de saúde. Unha área de saúde porque non se está pensando en planificación sanitaria, está pensando en lucro sanitario. Aquí estamos falando basicamente dun negocio. E xa veredes como as empresas que se dedican a isto ou as que pretenden absorber a xestión sanitaria son multinacionais que se dedican un pouco a todo. Pero en Galicia, en Coruña, por exemplo, na provincia de Coruña, quedan fixas 3 áreas sanitarias. Unha delas, Ferrol, que ten unhas características moi peculiares, moi parecidas á nosa, agás na poboación, pero tamén é certo que non ten unha dispersión de poboación tan importante. Ten unha área sanitaria de SEO, unha área sanitaria completa, é dicir, con xestión propia, que está a 45 minutos e apenas 38 minutos da Coruña. Isto é importante lembrar. É importante lembrar tamén de que situación partíamos antes de que se empezara a menear todo este asunto das áreas sanitarias. Esta é unha diapositiva que eu en outras charlas gosto moito de exhibir porque é unha distribución de como están de contentos os cidadáns na Unión Europea. Canto máis altas son as barras, máis descontentos. Isto é, a porcentaxe de cidadáns que perciben a falla de atención médica, ou ben porque non poden pagalo, porque as listas de espera son endemoniadas, porque non hai especialistas. Evidentemente, esta é unha estatística de Eurostat
completamente fiable, na que España está situada coa barra das máis pequenas, das máis cativas, e iso que o que se adica, ou que se adicaba no ano 2008 a sanidade por habitante ano, pois era apenas 1.492 euros, frente aos 4.100 de Luxemburgo ou os 4.800 dos Estados Unidos, que é o país do mundo que máis gasta en sanidade, e, bueno, xa tedes oído moitos o resultado dese gasto. Bueno, que pode pasar coa dirección virtual a distancia teledirixida da área sanitaria? Pois cousas como as que están pasando das rodas de prensa, pois é posible que os xerentes ou xestores se comuniquen con nós e nos expliquen o que hai que facer pois, en unha pantalla de plasma, ou non. Estás utilizando ademais unha neolinguaxe para explicar todos estes cambios, non? Fálase da insostenibilidade, de feito o Real Decreto do ano 2012 que cambiou, que mudou completamente o concepto da prestación sanitaria, viña a ser de medidas urgentes para garantir a sostenibilidade, non? Fálase de ineficiencia, fálase de externalización no canto de falar de privatización, fálase de reformas no canto de falar de recortes, fálase mesmo dun ticket moderador sanitario en vez de falar do copago. E na área de Cervo, fálase de ampliar servizos. Insisto moito que nunca vos van a contar que o hospital vai desaparecer. Fálase mesmo de ampliar servizos. Pero claro, a ampliación de servizos pois anunciase a bombo e platillo como que vai ser certa porque no Pexón de Burela, isto foi antes das eleccións, no Pexón de Burela, pois iba a haber unha dotación de solo para ampliación do hospital. O Pexón non está nin aprobado, e a dotación de solo pues, realmente ofrece poucas garantías de que realmente se vai a ampliar. Pero isto foi un dos argumentarios máis potentes que se utilizou en vísperas electorais para decir que o hospital iba a continuar. Mesmo cando se decía, cando se insistía, cando se aseguraba que o hospital iba a medrar, ¿no? Este era o único argumento que tiñan, basicamente que o Pexón contemplaba a ampliación. Ándase propoñendo a elaboración dun novo plan funcional para continuar con un plan director que, bueno, os que levan moito tempo no hospital saben que se elaboraron un cento deles, hasta 4, ningún executado. Básicamente porque non hai dotación orzamentaria. Despois falase da posibilidade de que os especialistas viaxen. Os especialistas, nin os de aquí, nin os de Lugo, están na disposición, nin na voluntade de viaxar. E iso pois é un feito clarísimo. E ademais nos explicou como se vai facer toda esta posibilidade de ampliar especialidades. Vamos pasar un pouco rápido. En todo isto o que hai é basicamente unha axenda oculta. Isto xa se ven facendo coa sanidade, co ensino, os servicios sociais en xeral, e vense facendo pois, desde hai moitos anos con esta muller que tristemente falleceu esta semana e que tristemente foi a primeira ministra por primeira vez dun país que aplicou unhas políticas absolutamente demoledoras para os servicios sociais en Gran Bretaña. De feito, este texto que está aí incluído podíase aplicar, se quitáramos o National Health System, podía ser o que ahora se considera do Servicio Nacional de Saúde. É dicir, agora pasa por ser, o Servicio Nacional de Saúde pasa por ser unha especie de referencia europea en calidade, en prestacións, en eficiencia, en eficacia. Bueno, basicamente, isto era o que pasaba nos 80 e o que parece que pretenden que pase nos 2000 o sistema en España. Hai outro asunto do déficit e a débeda que agora explicaremos que é interesante distinguir que o que se debe hai que pagalo, aínda que non conste no déficit. Os cartos que faltan, os cartos que se adican por vía de contratos ou financiamento público-privado, hai que pagalos, eso é débeda. Despois de todo é débeda, por moito que non computen os resultados no balance que se quere presentar diante das contas da Unión Europea. Isto é un asunto fundamental, capital. Como se fai todo este proceso de desmantelamento do sistema? Pois a base de privatizacións. Esta estructura privatizadora de cambiar a responsabilidade xa se está facendo, xa se fixo na Comunidade Autónoma de Valencia, a referencia é Ribera Salud e Capio. Capio é unha empresa xestora de prestación de servicios sanitarios
que non é unha empresa inocente, evidentemente non é inocente. A estrategia de todas as empresas é basicamente constituirse como oligopolio para poder, desde unha posición dominante, ter capacidade de presión sobre a administración. Esa posibilidade de presión permite modificar contratos e fixar precios. Pero Capio non é inocente porque os que participan en Capio, esta diapositiva, xa mosei alguna outra vez, os que participan en Capio son os que son, están os que están, desde parellas hasta algúns exministros e algúns familiares de presidentes de comunidades autónomas, son os que son. Capio leva feito moito en Valencia e leva feito moito en Madrid. Este individuo é o conselleiro Lamela, que me gusta sempre traerlo aquí porque foi o que se encargou de denunciar a unha serie de facultativos por aplicar técnicas absolutamente profesionais de primeira orden na prestación de servicios a pacientes en situación terminal, que utilizou toda a súa estrategia para desprestixiarlos e con eso, con misma, desprestixiar o sistema de saúde, porque en esta estrategia privatizadora primeiro hai que cargarse o sistema que funciona ben. E como se fai eso? Pois dicindo que é moi caro, dicindo que os profesionais non o fan ben, dicindo que non facemos ben o noso traballo, que hasta aplicamos prácticas ineficaces. Bueno, pois a adxudicación de hospitais que se fixo con Lamela e con Esperanza Aguirre foi unha adxudicación absolutamente intencionada para que el, despois de sair da Comunidade de Madrid da Consellería de Saúde, pasar a xestionar algún deses hospitais. O Hospital de Aranjuez, sin ir máis lonxe, un hospital que aparentemente con este financiamento público-privado sale moi barato, pero a efectos de déficit, a efectos de débeda, non porque o hai que pagar. Ao final, hai que pagar 270 millóns de euros, ou vai ter que pagar a Comunidade de Madrid, máis ben casi todos, 270 millóns de euros por un hospital que probablemente era moito máis barato. Xa veremos o que está pasando co Hospital de Vigo aquí. Hai, ademais, unha porta xiratoria de entrada e saída na sanidade pública e privada, na que participan outros exconselleiros de Sanidade de Madrid, como un tal Güemes, do que seguramente oiríades falar. Non vou insistir moito máis. Vamos a centrarnos na nosa comunidade autónoma. O que está pasando co Hospital de Vigo, o que iba a ser o Hospital de Vigo, é basicamente unha área de negocio. Todos estes centros son áreas de negocio. E participan, pois, basicamente os mesmos de sempre. Algúns dos que xa estaban, como Agustín Hernández, cando era director de Obras Públicas da antigua xunta do PP, que entrou e saleu en esa porta xiratoria da administración e da empresa pública e da empresa privada, e que agora volve e permite otorgar concesións á empresa que ten que construir o hospital, e ademais axudícase a xestión deste novo hospital a empresas de solvencia definitiva como a CAM e Bancaja, que xa no momento que se adjudicaron estaban en quebra, pero curiosamente a adjudicataria conseguiu esta adjudicación despois de unha consultoría que está PricewaterhouseCoopers, é a mesma consultora que dixo por 1 millón de euros que a fusión de Nova Caixa Galicia e de Caixa Galicia era viable. Pois tamén dixo que esta concesionaria podía xestionar o novo Hospital de Vigo cando xa estaba en quebra técnica e agora, bueno, pues sabemos que está paralizado. En esta concesionaria, en esta consultora, Luis de Guindos, que é ministro de Economía, estaba na empresa e ademais, bueno, unha filla da conselleira actual tamén estaba na empresa. Manuel Lamela tamén estaba implicado. Quero recordalo porque a Lamela hai moito que lle teño ganas. A área única de Vigo, vamos a centrarnos no que supón a fusión das áreas únicas. A área única de Vigo, por exemplo, é unha área peculiar porque ten un volumen de pacientes enorme, pero peculiar ademais porque inclúe a un hospital privado. Povisa é o hospital privado máis grande de todo o Estado. É un hospital moi peculiar, Vigo está sectorializado, se ti vives nunha parte de Vigo toca che ir a Povisa, o feito de que se creara unha área única en Vigo quere decir que o xerente de área é tamén responsable da xestión de Povisa. Resulta que Povisa é basicamente o hospital máis potente da AOSPAL, que é a Asociación de Hospitales Privados de Galicia. Ben, a Asociación de Hospitales Privados de Galicia é un lobby potentísimo que
que fala do seu negocio, como teño aí entrecomillado. Fala de un negocio que representa un notable peso no sector productivo autonómico. Fala, basicamente, do que les conciben, de un negocio. Fala dun hospital, ou de uns hospitais que poden situarse en unha dimensión para a economía galega, pois como a silvicultura ou como a explotación forestal ou a industria textil. Nos documentos de traballo da AUSGAL, insisto, o VISA é a máis potente desta agrupación, propoñen unha colaboración público-privada redefinindo o concerto singular con Povisa nun contexto, isto saco literalmente da súa folla web, isto é perfectamente público, nun contexto de libre elección e con un novo sistema de pago. Ben, isto é bastante claro cal é a pretensión, cal é a situación legal que permite máis ou menos ir filtrándose e conseguir este objetivo. Povisa está participada polo grupo Nosa Terra 21. Nosa Terra 21 é un holding que inclúe basicamente sector marítimo, está situado en Vigo, pero é o propietario basicamente de Remolcanosa. Remolcanosa é a empresa máis potente de remolcadores de Galicia, e ademais é propietario del Nosa, que isto foi outra das privatizacións que se fixo coa empresa nacional Elcano. Bueno, aínda que está radicado en Vigo, casi todos esos barcos teñen bandeira de Bahamas, porque outra das características de casi todas estas empresas é que tamén son solidarias na prestación de impostos. Bueno, a área única de Santiago xa está sufrindo outras restriccións. Bueno, máis ben os hospitais que pertencían á área única de Santiago. O Hospital da Barbanza, no que tamén traballei, nos consta que xa están sufrindo algunhas cosas que aparentemente son cativas, pero desaparecen as comisións clínicas dos hospitais. No Hospital de Burela tamén temos comisións clínicas. As comisións clínicas aparentemente son menores, pero son son áreas de traballo dos profesionais para mellorar a calidade da asistencia. Na área de Santiago, agora só hai unha comisión clínica na que os hospitais que estaban nesa área, maiormente o de Barbanza, teñense que adaptar ao que haxa. As persoas que están acreditadas para a docencia ou que estaban acreditadas para a docencia no Hospital de Ribeira xa non van poder contar con esa acreditación. E máis, un problema práctico do día a día. O servizo informático xa non lles permite traballar directamente cos informáticos do hospital. Teñen que consultar todo a través dos informáticos de Santiago e vai haber un retén de informáticos en Ribeira para solucionar no día a día. Os que traballamos no hospital e os que traballades en calquera empresa, ahora sabedes que as posibilidades de fallo nun servizo tan básico como a informática son altísimas. Si carecemos desta ferramenta, pues prácticamente quedamos bloqueados. Bueno, estos son cosas que están pasando. Xa entrará no que pode pasar, no que entendemos que pode pasar, pero é importante que se sepa o que xa está pasando. En isto, o que está pasando mentras é que para intentar que isto non pareza o que é, pois chegan coa manguerita a intentar sofocar un incendio con isto, pero, bueno, a manguerita non chega porque o que hai é o que todos sabemos. Os orzamentos da Xunta para a área de Cervo, que é a nosa área, no ano 2003 eran de 50 e 38.000 euros, non millónes de euros. Porque, ademais, hai unha estrategia na implantación dunha área única, hai unha estrategia basicamente centralizadora. Os demógrafos falan de dous Galizas que temos en marcha neste momento. Hai unha California que é o eixo atlántico, California por semellanza con California, que é puxante e potente, que ten servizos que conta, incluso en California está Ferrol, e por iso ten unha área propia. E hai unha Garizona, que é unha especie de páramo, un deserto, pero en Garizona, bueno, non exactamente en Garizona, pero nunha zona do estado de Nevada, está Las Vegas. Las Vegas é un centro de negocio moi potente, e a Garizona de Lugo, que vai quedar centralizada en Lugo, pois ten unha área de negocio moi potente cos novos hospitais privados, bueno, novos non, a ampliación dos hospitais privados de Lugo. Hai un investimento fortísimo na Virxen de Ollos Grandes e no Polusa, hai un investimento fortísimo. Están participados tamén, en parte, ainda que non son propietarios, por a sociedade
Nosa Terra, non confundir coa Nosa Terra, Nosa Terra 21, están participados por eles tamén. Hai un investimento tan potente como que ahora mismo non se pode permitir prescindir da derivación dos pacientes das áreas de Monforte e de Burela, porque senón o negocio non tira. E esta é unha estrategia, por eso falei ao principio da importancia que ten os servizos sanitarios como fornecedores do territorio e establecedores da poboación. Se non hai servizos, non hai poboación. Hai un deserto, hai un páramo. E iso é o que pode pasar, porque naturalmente a xente pode estar máis interesada en ter servizos sanitarios donde se poda prestar e non ter un edificio sin contigo. Ben, o decreto do ano 2013 que se aprobou a semana pasada inclúe moitos aspectos que tratará ahora Xan, pero a mí gustame resaltar, por exemplo, a introducción. Sabedes que a exposición de motivos que ten que acompañar sempre os decretos e as leis, ás veces son moi rechamandeiras, e na exposición de motivos poñen esta introducción, poñen este argumento: introducir novos modelos de xestión e dinamicen o servizo público e garantan un marco de innovación tecnolóxica adecuado co fin de obter maior rendabilidade social e económica, entendo eu, eso non o puxeron. Podemos facer como facían os tres monos nun paradigma clásico dos xaponeses, nin ver, nin oír, nin falar. Ou podemos informarnos, podemos falar e podemos debater, porque senón o que vai pasar é que vamos ter que recurrir a outros tipos de servizos sanitarios, escollendo ben o aeroporto. Nada máis, deixo-vos con Xan para que continúen. Bueno, o primeiro de todo, boas tardes a todas e a todos, agradecervos a vosa presencia aquí neste acto, este venres pola tarde. Penso que o tema é importante. Ya vos falou así de unha maneira máis teórica sobre todo o que estaba pasando. Eu simplemente quero pasarvos unhas diapositivas e ser un pouco máis práctico o que xa está acontecendo e o que acontece noutras áreas de xestión integrada de ámbito provincial. Antes de todo, quería recordar unhas declaracións do presidente da Xunta no ano 2009, aquí en Lourenzá, a pantalla moi pequena, casi non vexo, pero onde dicía que o Hospital da Costa non desaparecería ni perdería a súa autonomía sanitaria. É algunha xente, algún ou algunha que di que non se pode falar de política. Para min, o ensino, os servizos sociais, a reforma laboral, a sanidade son políticas, entón vexo obrigado a falar de política. Isto foi no ano 2009, estamos no ano 2013, temos aprobado un decreto de ámbito provincial polo goberno do Partido Popular que ven a desmentir o que no ano 2009 decía o presidente. Aquí temos unhos recortes de prensa, as hemerotecas a veces son moi malas. No ano 2009, o Partido Popular dicía que non se eliminaría a área sanitaria norte nin se irían servizos. No ano 2012, o Sergas continuaba a dicir que o Hospital da Costa non dependería do de Lugo. No ano 2013, confírmanos que a xestión integrada si se vai estender a toda a comunidade.
e cando xurde a alarma social entre partidos políticos, sindicatos e distintos colectivos cidadáns. Que o que tiñamos antes? Pois tiñamos 3 áreas independientes conformadas por 3 hospitais, o Hospital da Costa, o Hospital de Lugo, o ULA, e o Hospital de Monforte e os seus respectivos centros de saúde. Que o que vamos a ter a partir de agora? Pois unha única área sanitaria de ámbito provincial, donde un macrohospital que non está aproveitado, con máis de 300 camas baleiras, vai a absorber o Hospital de Monforte e o Hospital da Costa. Consecuencias na nosa área? As consecuencias na nosa área aínda non as estamos sufrindo, pero sí podemos falar de outras áreas sanitarias de ámbito provincial. Este recorte de prensa fala do Hospital do Salnés, un hospital comarcal, como o noso, que pasou a depender do de Pontevedra. Ese hospital tiña unha consulta de neuropediatría, unha que atendía aproximadamente a 200 nenas e nenos. O Hospital de Pontevedra, o seu xerente principal, decidiu que esa consulta non tiña cabida, fechou esa consulta de neuropediatría e, dende entón, eses pais, esas nais, eses nenos, teñen que desplazarse a pasar a consulta a Pontevedra. Hospital do Barco, Ourense, pois exactamente o mismo. O Hospital do Barco pasou a depender de Ourense e neste tempo, pois que pasou? Pois que se perdeu un traumatólogo, 2 pediatras, un xinecólogo e un médico de urxencias. Eso está documentado. Cales poderían ser as consecuencias no noso hospital e nos nosos centros de saúde? Bueno, primeiro, os recortes nos orzamentos para o Hospital da Costa. Orzamentos que xa están recortados neste ano 2013 en 2 millóns de euros en gasto corrente, 12 millóns de euros na atención primaria de toda a provincia, un 42% menos para a contratación de persoal, o cal implicaría menos persoal, máis pacientes para cada traballador e unha disminución da calidade asistencial. Temos tamén xa recortes en medios materiais, temos xa peches de cama, sobre todo no período estival, no verán, que se están pechando camas en cirurxía e en traumatoloxía. Fálase dun posible peche ou reforma de determinados servizos, como poden ser diálise, onde xa algunha empresa privada estivo fai tempo visitando o noso servicio de diálise do Hospital da Costa, unha empresa relacionada con un exconselleiro de Sanidade de Roma e Becaría. O servicio de neonatos e prematuros, pois exactamente o mismo. Dentro dos Sergas, eles din que é un servizo que non é rentable. É un dos servicios que está no punto de mira para ser trasladado posiblemente a Lugo e aquí quedar unha atención mínima. As consultas, as especialidades, como xa está a acontecer, como vos dixemos antes, nos hospitais comarcais do Barco dos Salnés. Privatización dos servicios de mantenimento, cociña e suministros, pois tamén é unha posibilidade porque iso xa está acontecendo no Hospital de Pontevedra. Tanto suministros, mantenimento e cociña pasan a estar privatizados. Aquí pon peche de centros de saúde e PACs. Bueno, non é exactamente así, aínda que sí, hai algúns PACs, como por exemplo de Mondoñedo, donde o Sergas di que, sobre todo no tramo nocturno, pois que non é rentable manter aberto ese servicio de urxencias porque hai pouca afluencia de pacientes. Incluso están falando de reorganizar, reestructurar, como din agora, os servicios de urxencias de outras localidades. Un aumento das listas de espera cirúrxicas e tamén para consultas, e todo isto leva a unha merma de calidade dos cuidados. Tamén sería o punto final a ampliación do Hospital da Costa, ou así nos o entendemos. Porque as promesas de ampliación do Hospital da Costa, curiosamente, aparecen, despois de estar aquí o presidente da Xunta, é unha noticia que dá para tapar outra noticia que teríamos uns días despois, que era a publicación do decreto. Vamos a falar un punto tamén das promesas, para nós incumplidas. No ano 2011, a Xunta di que renovar o hospital está na xenda. De momento, non temos nada. 2012, Feijóo volve a anunciar por cuarta vez a ampliación do Hospital da Costa. A día de hoxe tampouco temos nada. No 2012, volve a dicir que o Hospital da Costa será dos mellores de Galicia en 2016.
A verdade a día de hoxe, pois o Hospital da Costa sai na prensa precisamente por pasar consulta en barracóns por falta de espazo. Esa é a realidade a día de hoxe da ampliación prometida polo Partido Popular. E despois hai aquí outro recorte que xa vos comentei de 2 millóns no orzamento do hospital. Entón, agora aparecen as promesas, oncoloxía e quimioterapia, para intentar tapar a desfeita que está a acontecer. Por unha parte, temos o Partido Popular dicindo que aquí vamos a ter un hospital de día, que aquí se vai a administrar quimioterapia, isto publicado en Crónica 3 o día 11 de marzo de 2013, e automáticamente o día 13 de marzo deste mismo ano, o director de Asistencia Sanitaria, Félix Rubal, di que, bueno, que non é exactamente así, que non teremos un servicio propio, senón que os médicos do servicio de Lugo se desplazarán á costa en función das necesidades. Bueno, sobre o servicio de oncoloxía en hospital de día, eu traballei nun hospital de día oncolóxico. A día de hoxe o hospital non se poden administrar tratamentos oncolóxicos. Vou vos explicar brevemente como funciona un hospital de día. Habría que ter, primeiro, oncólogos aquí que non temos, como mínimo 2 oncólogos. Habría que coordinar o servicio de laboratorio, as consultas e a farmacia que non está preparada para preparar quimioterapia, para preparar, o sea, e aparte necesitaríamos espacio físico que tampouco o temos. Como funciona máis ou menos por encima? O paciente oncolóxico chega a primeira hora da mañá, normalmente faiselle un control analítico, espera polo resultado, pasa a consulta do oncólogo, dependendo de como sexa a analítica dos resultados, a veces pódese administrar a quimioterapia, a veces non, e ten que voltar para a súa casa. E se lle pode administrar a quimioterapia, o oncólogo, ali, de presencia física, non por videoconferencia, prescribe o tratamento quimioterapia. Eso vai para a farmacia, a través dun celador, ali o personal de farmacia que non temos e que precisa parte de campanas de fluxo laminar para preparar este tratamento quimioterapia, elabora os medicamentos. Esos medicamentos, unha vez preparados, van para o hospital de día. No hospital de día fai falta persoal de enfermería, que a día de hoxe non temos, fan falta auxiliares de enfermería, que a día de hoxe non temos, fai falta espacio físico con sofás ou con camas, dependendo do estado do paciente, e despois eses tratamentos a veces son curtos, pero a veces prolónganse durante horas. Quero dicir, nós empezamos a traballar ás 8 da mañá hasta as 8 da tarde, porque había pacientes que se botaban ali 4 ou 5 horas recibindo o tratamento. Entón, a día de hoxe, a mí, isto pareceme simplemente inviable, tal como está o noso hospital. Tal como está o noso hospital. Pero, bueno, lanzaron eso aí, pois, me imagino que para intentar tranquilizar a poboación. Isto así un pouco por encima. Ahora a mí gustaríame que se teñades algunha dúbida ou algunha pregunta que entráramos un pouco no debate, faláramos de cousas concretas. Precisamente eu estou metido algo no caso, porque eu tiña cita un miércoles para Burela, e me chamaron e dixen que tiña que ir para Lugo. Que hai 90 kilómetros, e digo, mentira xa, en primeiro lugar, porque hai 180 kilómetros, porque eu non vou quedar, non vou ligar de morra, e que iré vir, hai 180 kilómetros. O problema que nos detectamos con este decreto, cando decimos que non queremos depender de Lugo, é que realmente non queremos depender de Lugo polas consecuencias que pensamos que vai a ter. Ata o de agora, cando chegaban para unha intervención cirúrxica, normalmente daban a opción: queres operar en Burela ou prefires ou quere operarse en Lugo? O que non sabemos é o que vai acontecer a partir de agora. Se nos van a dar opción de operarnos en Burela ou simplemente nos van dar a opción de que temos que ir directamente a Lugo. A Lugo, que está como mínimo a 1 hora e media de viaxe. Ben, eses cartos van a sair do noso... Vai a sair do noso peto, os cartos. Hai que comer en Lugo, hai que dormir en Lugo. Que vai en ayunas, hai que desayunar. Eu dixen ao doutorado, dixen, pero vamos a ver, eu tenho um quiste ultra com você, aqui numa perna, está muito bem. Ele disse, pero que se quiste pode reproduzir, até tirar Lugo, até já me converter. Disse que para minha por que vem.
Bueno, pois eso é o que máis ou menos estábamos tratando de advertir de que podía acontecer. De que neste hospital cada vez se farán menos cousas e teremos que viaxar máis a Lugo. Comeceu foi o médico de Burela. O médico de Burela contou que tiña que ir a Lugo, ou que debera ir, porque ali que había mellor preparación, que tal, Ora que falamos de ir a Lugo, ora estou me lembrando de tamén que outro día chamounos unha muller. Sabedes, se non me lembro, que as mamografías, hasta hai pouco, facíanse primeiro nun camión ambulante que iba polos concellos, o sea, traer a sanidade a xente e non que a xente teña que ir á sanidade. Posteriormente ese camión desapareceu e facías as mamografías, penso que en turno de tarde no Hospital da Costa. Pois outro día recibiu a citación que a mamografía que ten que ir a facer a Lugo tamén. Sí, non sabemos se vai ser unha norma xeral ou unha excepción, pero hai un caso dunha muller que xa está citada para facer a mamografía en Lugo. No centro de saúde. No, na Plaza de Ferrol. Sí. Entonces o que vai acontecer? Pois non o sabemos exactamente, pero bueno, abres unha porta perigosa que non sabemos a onde vai, e les din que para acercarnos a sanidade a nos danos a impresión de que para que nos teñamos que desplazarnos e centralizar en Lugo, no ULA e nos dous satélites privados que ten ali, que son o Polusa e a Virxe dos Ollos Grandes. É que lles pasa como me pasou a mí, que me mandaron para o Polusa, que eu un día estou trasplantado. Entón, era en enero, de non pechada a ser votada. Entón, chegou a Polusa, me mandaron para as 4 da tarde. Esperei a guarda, entón, chegou o momento, e fomos clamar, vamos a ver. Veio desde fora, para fazer unha fístula, e aquí non aparece o tío, a ver que pasa aquí. Entonces dixo, tranquilita, que controlaron. Bueno, se le tomou outra vez. Onde me apareceu, tira outra vez. Porque era de noite pechada, unha madre encamada, 4 fillos esperándome na casa. Bueno, resulta que estaba de guardia na residencia e ao mesmo tempo traballaba no SUS. Vale. Entonces, como que puxe tan tola, que antes puxe tola, entonces o director chamou ao seu despacho. E fui. Espera como se para. Espera os que parece, que isto que é xe. Chamo o señor, a ver que pasa. Eu non vine para aquí para mangar o día. Mandaron-me estar às 4 está. Teño unha mata, paso as 10 da noite. Aparece o rapaz. O que me iba a fazer a fista. E dixo, bueno, eu saio-lhe, pero claro, se me chaman da residencia, pois teño-me que ir. E xa non de para que vexo. Porque estaba de guardia. E dixo, esto de para que vexo, que ben pintado. Para que me chamou? É que se nos olvidou chamar, por vaya casualidade. E dixo, pois tense que medicamente que lle faiga, e se non medio, me chama, deixo así. Este diría, e dixe que é unha outra, para facer beijo. A mí outra, isto vai non denunciar. Caraca, cando dixen así, deu-me un diretor. Ai, cala a boca aquí. Agora os teus, é para os teus viajes. Xa, porque xa estaba, da noite, desde as 4 da tarde. Tuve que vir para usted mañana. Que despois non me fixaron ali. Que despois me ligaronme, xumaron tanto que ir para a residencia. A ver, que respecto a isto, porque eu creo que temos todos os casos cerca. É certo que agora vai haber moitos, estaba comentando que vai haber moitos paños quentes. É dicir, vanse dicir que non pasa nada, bueno, que perdonen, que todo moita amabilidade. Por que? Porque están preparando o terreno, queren tampouco que a xente se cabree demasiado. Entonces, con esta xa pasaba, pero agora vai pasar máis,
con estas situacións, eu creo que debemos empezar a exercer como cidadáns, é dicir, como que é un dereito que temos, a sanidade é un dereito que temos, non é algo que nos lo regalen, porque estamos pagando entre todos. E debemos reclamar o que fixeche, é dicir, é o que debemos facer, protestar, é dicir, mire, deme a folla de reclamación, porque tenen que ter unha folla de reclamación. É certo que van a ocultar a reclamación porque só fan, e van dicir que non, que a xente está moi contenta, que non é verdade. Entonces, cantos máis aí vamos desto, por eso lles molesta tamén que se fagan estes actos. Por qué? Porque aquí non ves que nos estamos enterando das cousas. Eso non lles interesa, a ocultación é a mellor arma que teñen. É a mellor arma que teñen, que a xente non saiba da outra xente, porque é un servicio público. E que digan que non depende, claro que é unha das cousas que dixeron, non repetiron, pero eu creo que ese argumento xa se les está acabando. Que digan que non depende, non vamos a depender de Lugo, que prometeron, por certo, unha persoa que promete unha cousa e non a cumple, en política, sobre todo, o que primeiro que ten que facer é dimitir. Unha cousa que dice, non vai depender de Lugo, e agora resulta que se ve que vai a depender de Lugo, que o primeiro que ten que facer é dicir, mira, eu non poden cumplir o que vos prometín e vou. Porque, mirade, o texto aprobado dice moi claro, é o decreto, está aquí. É o decreto que saleu no dólar. Dice moi claro, cando fala da xerencia de xestión integrada, fala que desde a xerencia de xestión integrada, que vai estar en Lugo, o xerente da xestión da área integrada, pois dependerán, máis claro agua, dependerán os órganos previstos no artigo anterior. Entre eses órganos está o xerente executivo. Que é o que vamos ter aquí? Ese xerente executivo vai a depender, e así o dice, depender do xerente da xestión integrada, do que está en Lugo. Vai depender, esa é a palabra, que podían utilizar, hasta aí podían utilizar outra palabra, e dicir, é que eso non está claro. Non, dependerá, o xerente executivo dependerá do xerente da xestión integrada. Máis claro, auga. Entón, por aí é por onde temos que empezar a pensar que vamos a ter que desplazarnos moito a Lugo, moito a Lugo. É que non se fixo unha boa ampliación, non é verdade, tampouco se fixo unha boa, que eu vou tamén a preventir, e vou a arrancou. Alguén non quería, hai así, dúas, Gonzalo, bueno, pensades que terá unha segunda parte este decreto, xa que se vai a convertir o Hospital da Costa nun ambulatorio grande, habrá unha segunda parte que repercuta nos centros de saúde locais? É difícil de saber. A xestión integrada é xestión integrada de primaria e especializada. O desmantelamento da atención primaria é unha evidencia tan flagrante que xa pouco máis se necesita deixar por escrito. Unha vez que está o xerente de Lugo non é só xerente de Lugo, Monforte e área de Cervo, é tamén o encargado de repoñer os facultativos que falten no centro de saúde de Foz, o que vai decir falta por baixas ou por motivo que sea tantos celadores, enfermeiros en tantos centros de saúde, repóñanse, chamen a listados de contratación ou non. Creo que non é necesario darlle máis voltas. De feito, esta posibilidade de xestión de área única está moi facilitada por decretos anteriores. É dicir, aquí non nos podemos esquecer do Estatuto Marco que aprobou Villalobos cando era ministra con Aznar, que era basicamente unha posibilidade de que os especialistas, os facultativos, enfermeiros, traballadores do sistema sanitario en todo o Estado non foran asignados a ningún sitio en específico, sino que se podan desplazar sin ningún problema. Ahora está en marcha unha lei sobre profesións sanitarias que ainda non está de todo desenvolvida, e hai un borrador sobre o estatuto do funcionario público e o funcionario autonómico, que o único que vai facer é tirar deso que é decreto, o Estatuto Marco me parece que é do 2001. Entonces, non necesitan moita máis legislación, porque isto xa está feito. De feito, non aplicaron o anterior porque estaban esperando, bueno, pues, a que máis ou menos as cousas pintaran ben. Esta crise é unha oportunidade
fundamental, bestial, para aplicar o que xa tiñan aí. Pasa que cando había bonanza económica era moi difícil decir que non se podía soster o sistema. Ahora que hai dificultades económicas é un momento para decir que queremos que os nosos leven algo, repartir entre as nosas empresas, e nós que estuvemos aí dando callo facendo a legislación, ahora que estamos na privada queremos levar algo, tamén para eso fixemos. Creo que con legislación non necesita moito máis. Esta é suficientemente agresiva como para que a primaria, bueno, pues que lle den a puntilla, si é que queda algo que apuntillar, porque están traballando moito. Quería preguntar, Eu queria fazer duas perguntas. A primeira era que, por exemplo, aqui mandam fazer aliados à Xante Lugo, também sítios privados. E a segunda pergunta é que, por exemplo, aqui há 2 turnos em verão. Elas não se podiam fazer 3 turnos para que a Xante de Forte ou da Marinha não foram fazer a sítios privados ou aliados. A ver, se poderían facer 3 turnos, o que se podría facer, en vez de facer 3 turnos, ampliar o servicio de diálise, contratar máis persoal, sí, e dar máis servicio á poboación da Mariña. Eso faise con máis espacio, contratando máis persoal, pero justamente todo o contrario do que actualmente se está levando a cabo, que é recortar en persoal e recortes económicos. Con que fin? Pois evidentemente, se derivan a Lugo e sobre todo se derivan a clínicas privadas, o beneficio vai ser para a sanidade privada. Hai pouco tamén Rocío Mosquera, penso que dixo nunhas declaracións á prensa, onde lle preguntaban que por que non se aproveitaban mellor os hospitais públicos, e dixo que claro, que iso sería un drama para a medicina privada, que aumentaría o desemprego. Pobre sanidade privada, porque ahora preocúpase polo desemprego na sanidade privada. Pois gustaríame que se preocupara tamén polo desemprego que están sufrindo os meus compañeros e as miñas compañeras na sanidade pública. Están na casa sin traballar, e cando traballan en contratos moi precarios. As empresas privadas que gestionan hospitais públicos sempre se escudan en que o gasto por paciente é menor no que gestionan eles. Eso é real ou non é real? Bueno, os datos, como sempre, son fáciles de adornar. O que está claro é que a estrategia que se sigue de desacreditar valores que non están confirmados. A ver, efectos prácticos, eso quedou moi claro no intento de privatización en Madrid. Aí xuntáronse bastantes datos. Aparentemente o que pretendían era un aforro de uns 300 euros por paciente, por asistencia na sanidade privada frente á pública. É dicir, gasto total, o que supoñía un paciente podía ser uns 400, era a contratación en termos redondos. O aforro eran uns 300 euros, unha animalada imposible de confirmar aparentemente. Sin embargo, hai datos que permiten facer pensar que non ten nada que ver, que é justamente o contrario. A exposición que fixen antes sobre o gasto que se fai en xestión hospitalaria é tan sencilla como que se imputa como déficit e non como débeda. Se utilizan cifras para intentar amañar, e todo o que hai disponible, publicado, é que a sanidade privada é moitísimo máis ineficiente que a pública. É dicir, todas as privatizacións que pasaron agora na época de Aznar, que despois de todo quitaron moitos cartos con elas, non hai máis que ver. Todo o que se privatizou vai a quebra. Desde Iberia hasta a empresa nacional Elcano, pasando por Remolcanosa, é dicir, todos terminaron privatizados. Pescanova non era exactamente unha multinacional, non sempre foi multinacional, pero todas as empresas privadas teñen un problema, e é que o afán desmedido de lucro. E iso, ao final, necesita reducir moitos costos, e casi todos son a través de presión aos traballadores, e cando non, despedimentos. Os traballadores que están na medicina privada contan sempre que as súas condicións laborais son moito peores que as da medicina pública. E o gasto final por doente, e por iso tirei os datos de Estados Unidos, o gasto final por doente é moitísimo máis alto. E o que supón para o país
é unha animalada. Estados Unidos está en quebra económica por moitos motivos, pero un dos máis importantes é pola absoluta ineficiencia da medicina privada. Absoluta ineficiencia. Pero logo diferencia de calidad. E ademais unha diferencia de calidad. De guardia para todo o Corusa, ou se te quedas nun hospital equivalente con 15 médicos de guardia, alguna diferencia haberá na calidad ou usuario. Unha enfermera para 2 plantas non é igual que unha enfermera para un cuarto de planta. Aí claro que é de forma. Sí, hai un aforro inicial e persoal, pero aquí intentouse facer unha das estrategias neoliberais que é o que se chaman anéis radiolóxicos, por exemplo. Un anel radiolóxico quere dicir que hai un radiólogo que informa toda unha área. Eso fíxose moito en Estados Unidos con uns resultados bastante pouco bons, e o que pretendían facer na Comunidade de Madrid. Na Comunidade de Madrid, cos novos hospitais, pretendían que un deles concentrara todos os radiólogos para informar todos os procedimentos radiolóxicos. Aquí no Hospital de Burela hai sempre un radiólogo de guardia localizado, pero está disponible. E o que pretendían era, en Madrid, reducir os radiólogos de guardia, porque eso inicialmente ten un aforro inmediato en persoal, non hai unha contratación, reduzco gastos. Pero, que pasou en Estados Unidos e que está a pasar, o que estaba empezando a pasar en Madrid? Incrementase de un xeito brutal o gasto en probas non invasivas, pero con unha altísima radiación. É moi fácil informar unha proba como un escáner ou como unha resonancia, porque ti podes estar mesmo na casa, ver as imaxes e informar. Pero hai probas que son moi rendibles, moi baratas, moi pouco agresivas para o doente, porque non nos esquezamos que un TAC supón unha radiación equivalente a máis de 500 placas simples, e ademais é moito máis barato. Unha ecografía é moito máis barato, pero necesita que o radiólogo este ali presente. Entón, ese aforro no radiólogo, porque, bueno, non temos o radiólogo, así non facemos ecografías, multiplicaba, non me acordo exactamente as cifras, pero multiplicaba por 10 ou por 20 a cantidade de TACs e resonancias feitas. De xeito que inicialmente deixabas de contratar a un radiólogo, aforrabas, inicialmente a conta de resultados aparentemente era atractiva e interesante, pero a medio e longo prazo aumentaban as resonancias e os escáneres. Resonancia non é especialmente invasiva porque a radiación é escasa, é moi cara, pero o escáner é unha técnica con unha cantidad de radiación brutal, que ademais non se pode aplicar en todo o mundo, porque non é o mesmo aplicar un escáner a unha persona de 50 anos que a un pícaro de 10. Tamén se estaba incrementando a radiación en doentes que non debían recibir semellante radiación. De maneira que non estamos só falando de calidade, estamos falando ademais de peligrosidade. E de aforro, nada. Aforro, nada. Respecto ao de Madrid, o caso, é dicir, hai datos, porque se sacan, ao final, aparecen, é dicir, as cousas aparecen, non se poden ocultar eternamente. Entón, se tú miras os orzamentos de cando foi toda esta invasión privatizadora da Esperanza Aguirre, vedes que nos orzamentos do 2011 dicías tú o custe sacado dos presupostos. No 2011, o presuposto cama ano dos centros públicos, mirade, foi, que isto é, bueno, son datos sacados, 307.187 euros, fronte aos 485.000 euros dos privados polo mismo concepto de cama ano. O sea, mirade a diferencia, un 58% máis cara a cama na privada. Sin embargo, nos orzamentos puxo o 30% máis de orzamento para a privada que para a pública. Pero é que, ao final, vese moi claro cales son os obxectivos. Mirade, o de Capio. Sabedes canto costa a cama en Madrid tamén, falando da Comunidade de Madrid, nos hospitais de Capio? 535.000 euros. Estamos falando na pública de 300 e pico, non? Bueno, pois 535.000 euros. Claro, aí está o negocio. Aí está o negocio. E nos atrevo outro día a dicir dos trasplantes. Que corazón ten esa xente? Deberán estar aí. Hasta Dios, aí hasta me justo. No hai. O lucro
O lucro non ten corazón, ten peto, é dicir, o que buscan é enriquecerse, basicamente. É unha cousa moi sagrada. Por exemplo, se tu a trasplantada vais a parar, tío. Porque hai moita xentiña que xa por desgracia xa non o poden trasplantar, enganchado a unha máquina. No, pero sin chegar ao extremo final dunha enfermedade, o fundamental é a atención primaria, que aquí, bueno, falamos menos, pero é o pilar da saúde, e que, bueno, é o que permite que as cousas funcionen debidamente. Desmantelando ese pilar fundamental é o que nos vai facer a todos, porque todos acabaremos facendo probas, resolvendo problemas en centros super especializados, ¿no? Hasta eles como tenen outros cartos, claro, tenen dificultades. Bueno, si queres algo máis que comentar o que sabemos que casi sabemos casi todo, entonces, si non hai nada que comentar, damos por notado algo, vamos a la media, o que eso tampouco se trata de cansar, vai haber outros actos informativos noutras localidades, tamén vai haber outros actos informativos en outras localidades, pero tamén aquí en FOC, sobre este mismo asunto. Entonces, bueno, o que si vos pido é que, bueno, agradecervos a presencia, pero que vos informedes. Unha persoa informada é moi difícil de enganar. Unha persoa que non está informada engana calquera. Esa é unha cuestión fundamental. Informadevos e logo sacades as vosas conclusións e así é moi difícil que vos enganen cando vos digan no, se isto non vai ser así, isto que andan dicindo non é así. Non vai ser así porque vade estar informado. E nada máis. Agradecer tamén a Xoán e a Roberto, que é membro da plataforma da Mariña, que está facendo unha labor moi importante porque está socializando o problema, que é o que temos que socializar as cousas, porque para defendelas non hai máis que socializalas, e cada un anda por o seu lado e tal, así non chegamos a nada, porque esta xente que son buitres, realmente buitres, e decíamos da humanidade, non hai humanidade, porque aí non hai humanidade, onde está o dólar non hai humanidade. Mira, o 20% en Estados Unidos, o 20% creo que é o 40% non ten ningún tipo de cobertura sanitaria, e o outro 50%, é dicir, mirade o que estamos falando, 80-90% da poboación, o outro non chega nin a cobertura que temos, a media da cobertura que temos nós, o outro 50%, o sea, que o 80% ten moi mala cobertura ou ninguna cobertura sanitaria. Queremos chegar a eso, porque se queremos chegar a eso, este é o camiño que están marcando esta xente, pero se non queremos, temos que dicir que non. Temos que dicir que non queremos por aí, que nosotros creemos na sanidade pública, gratuita, universal, polo menos no que é dicir, o básico, igual que o ensino. Ten que haber un ensino obligatorio, gratuito, pois igual a sanidade, unha sanidade básica, e logo o que poida, porque ten capacidade, pois que se vai a Estados Unidos. A mí non me molesta que se vai a Estados Unidos, se pode. Ahora ben, pero aquí temos que ter o que é o que é subsistencia. Temos que ter as probas, eso debe estar pagado, porque pagamos entre todos, cuidado, esta xente está se enriquecendo a conta nos, o da xiratoria, a xiratoria, é dicir, o público se convirte en privado, cojonudo. O sea, así monta o negocio calquera. Mirade cal é o sistema é moi fácil, o sistema é moi fácil, é público todo. Que pasa? Que hai o público que é para a gran maioría, e logo o que onde está o diñeiro, porque non queren o que non dá diñeiro, o que dá diñeiro, o público pásase ya a privada, con eses cartos públicos. É o mundo do hospital, pero tú xestióname. Como que te xestiona se o hospital pagámoslo entre todos? Terei que xestionarlo, que paguei, non? Non, pois non, o sistema eu pago o hospital, eu poño as camas, eu poño tal, e agora tú, que tes unha empresa que precisamente lle das tú ese concurso, porque xa sabemos como funcionan aquí as cousas, porque todo está así corrompido, é triste, pero é así, eu dou xa a empresa que eu mismo estou facendo, dou xa a empresa a xestión dese hospital. Home, así calquera, eu vou me enriquecer a conta de todos vós. Mira, os listos e a maioría os tontos. Ese é o sistema que queren eles, ese é o sistema que están aplicando, Claro, home, así calquera. No, o privado é o público, que poida, que paga millor sanidade. Eu teño unha cama para min, eu non quero nada aquí na miña habitación. Bueno, vale, pago. Pero eu quero, ainda que teña alguén na habitación, eu quero que me atendan igual os médicos, que además pago os médicos están mellor preparados, cuidado, porque vedes que van á privada tamén,
Están na privada tamén os médicos da pública. Son os millores preparados. Non vos olvidedes, son os millores preparados, son os millores médicos, igual que o profesorado é o millor da pública que é o da privada. É así, porque o vivimos. Entonces, claro, o que non me vale é que digamos, bueno, todos eses recursos agora, pues enriquecedemos con eso. No. Esto temos que cortar, se non isto vai moi mal, vai moi mal porque vai hacia aí, hacia o modelo anglosaxón, que é o que ten esta xente, ultraconservadora, que son, é dicir, son elitistas, son, é dicir, discriminan a xente, odiannos, o povo odios, porque sabedelo como a mí, que lles gusta que vayamos rezando, que vayamos así arrodillados, que lle pidamos, por favor, podríame mirar a ver se podemos. No, hai que levantar a cabeza, é dicir, mira, eu venho aquí porque este é o meu dereito, eu pago. Pero que, se non é así, vamos moi mal porque vamos hacia ese camiño donde habrá uns poucos que tenen todo e moitos que non vamos ter nada e que non vamos poder nin pagarnos unha prova destas diagnósticas, non a vamos a poder pagar, porque encima, imagina que non teñas un soldo de 400, 500 euros, como vas a pagar iso? Primeiro, tens que pagar a ambulancia para que te leve ao hospital, vedes os dos copados, estamos pagando o doble, o triple, e sin embargo, eles, pois eso, poden coller unha jet, irse a Estados Unidos, a Inglaterra, facer as millores provas diagnósticas nos millores hospitais, e eses mismos están enriquecéndose aquí a conta túa e a conta miña. Home, é penoso. Entonces, bueno, gracias. Facemos un montaje o... ¿Está grabando? Está grabando. Eso xa se paramos de ir. Eu pensei